O Concello da Pobra vén de presentar unhas obras de renovación viaria en Gonderande, unha actuación que permitiu mellorar o firme, a drenaxe e a seguridade nunha zona moi demandada pola veciñanza. As obras contaron cun investimento superior aos 30.000 euros e permitiron renovar o firme dunha vía que presentaba un importante deterioro e tamén mellorar a rede de drenaxe pluviais da zona. A actuación executouse durante aproximadamente 2 meses e incluíu unha nova pavimentación en formigón para favorecer a integración co entorno rural. A concelleira de Obras destacou a importancia desta intervención para os veciños do núcleo de Gonderande. Presentamos aquí unha actuación que, bueno, que aínda que non é das máis grandes que bueno, pois que estamos executando no municipio, si é unha intervención, creemos que é necesaria pois para o núcleo este, non, para as veciñas e veciños pois de Gonderande. Decir que dende o Concello pois seguimos un pouco traballando na mellora dos viais, sabemos que temos moitos e, bueno, pois estamos dándolle resposta pois a medida que vamos podendo, non? E a mellora pois, consiste en mellorar este acceso cunha pavimentación para que os veciños e veciñas pois poidan pasar por aquí, porque a verdade estaba bastante en malas condicións. O proxecto contou coa colaboración da Deputación da Coruña, algo que resulta ser clave para poder afrontar este tipo de investimentos. Esta pavimentación, pois eso, dá resposta a necesidade concreta desta zona, con investimento do redor dos 35.000 euros, máis ou menos. E bueno, tamén quero agradecer que é importante, a Diputación da Coruña, porque esta obra vai nun pos, e bueno, pois ese plan de obras e servicios que nos pon a dispor dos concellos a Diputación, que é moi necesaria porque senón a administración local non podería asumir todo o que temos que asumir, non? Ademais da renovación do firme, executáronse melloras na rede de pluviais para evitar acumulacións de auga e reforzar a seguridade da vía. E a maiores tamén quixemos pois facer actuar tamén na rede de pluviais, non? En todo, xa que a rede, ademais en todo o treito que se asfaltou. En concreto, incluímos tamén os pozos de rexistro e as arquezas humidoiros, por suposto, co obxectivo de mellorar a drenaxe e evitar os problemas derivados da acumulación da agua. O Executivo local asegura que continuará impulsando novas actuacións semellantes noutras parroquias do municipio. As obras tiveron unha duración aproximada de 2 meses e permitiron dotar este núcleo dunha infraestructura máis moderna, segura e tamén preparada para o futuro. Queremos agradecer tamén especialmente a comprensión e colaboración dos veciños e veciñas durante o desenvolvemento dos traballos. Somos conscientes das molestrias temporais que unha actuación destas características pode ocasionar. Por suposto, seguiremos impulsando actuacións que melloren os servizos e a calidade dos nosos veciños nos núcleos rurais. O Concello asegura que xa se están licitando novos proxectos de mellora viaria noutras zonas do municipio e que as actuacións iránse anunciando progresivamente nas próximas semanas.